O alcalde de Ribeira busca o consenso cos grupos que lle permita sacar adiante o acordo para asumir a xestión da Edar de Couso. Así llo transmitiu Manuel Ruiz a oposición na Xunta de Voceiros celebrada este mediodía. Pretende así minimizar as consecuencias negativas de que a instalación pase a mans da Xunta, despois de que a Administración Autonómica advertise da posibilidade de restar os gastos de mantemento do Fondo de Cooperación Local. Na comunicación remitida pola Xunta, o Gas de Galicia mantén o seu compromiso de poñer as instalacións a disposición do Concello o próximo 31 de xaneiro. Sen embargo, será preciso un acordo previo da Corporación para que todo o sistema de depuración pase a depender da Administración local, algo que non semella doado. Si vamos a cambiar el sentido del voto o algo así, nosotros a día de hoy, el señor alcalde, todos habéis visto el pleno en el último pleno, no dejó ni segundo turno de palabra. Un compañero, el de Suma Rivera, pidió un segundo turno, no dejó, quiso cerrar el pleno de esa manera. Entonces, no entendemos ahora estas prisas. Entendemos que o algo nos ocultó en el último pleno o algo quiere decirnos desde hace 15 días para aquí. De otra manera, non hai nada máis que añadir. Si non hai ningún cambio, nosotros seguiremos en esa postura. Nós temos unha posición moi clara. A emenda do BNG foi aprobada por a maioría do Pleno da Corporación. Polo tanto, o señor Ruiz foi o único responsable de meterse neste problema que estamos hoxe en día. El non aceptou o cumprimento desa emenda e, polo tanto, nós non podemos votarlle a favor ou favorablemente a un acordo que non se está cumplindo. Na nosa emenda e no noso traballo sempre deixamos claro que non recepcionaríamos a EDAR se non teñen esas auditorías un sentido positivo no seu funcionamento de toda a infraestructura. Precisamente o próximo día 22 as empresas responsables da elaboración das auditorías presentarán os seus resultados nunha xuntanza cos grupos municipais e veciños afectados. Tamén se dará conta do estudo previsto polo Concello sobre os custos que suporía a xestión local e a autonómica e as variables que influen no canon de saneamento. A intención do Executivo é convocar un pleno extraordinario o día 30 de xaneiro, no que deberán acordar se o Concello asume a xestión integral do sistema de depuración ou únicamente a dos colectores e a Edar de Corrubedo.